Acabamos de ganar el premio. Nos dieron un diploma de 40 libros valorado en 540 euros. Que estou moi contenta e orgullosa. Estas son as primeiras declaracións de Lúa, Paula, Lián, Roy e Alexandra, despois de recoller o galardón xerais dos premios José Hermida, organizados por Cadena Ser Pontevedra. Como bo e boas xornalistas, e facendo honra ao nome da nosa radio, non podían estar caladas, así que decidiron recoller para vós todo o que ali pasaba. A ganar tamén Alfonso Rueda, Alberto Varela, o presidente da Diputación de Pontevedra, e van a actuar próximamente as Tanxugueiras. Porque non levamos ben. Canta prima, canta prima. En canto acabou a gala, comezaron as entrevistas. Hola, agora estamos cos gañadores do terceiro premio, do IES Ramón Cabanillas. Que tal te sintes? Moi ben, a verdade, por gañar este premio, moi contentos. Que importancia crees que ten a radio no teu colexio ou instituto? Moita, porque se non fora gracias aos nosos profesores, sen a nosa programa de radio, non poderíamos estar aquí. No teu colexio. Agora estamos co CEIP San Clemente Cesar. Que premio ganaches? O segundo de educación primaria. Como te sintes? Síntome ben por ganar o esforzo que fixemos. Moi ben, grazas. Como vivirían esta gala os presentadores? Paula, Alexandra e Lúa entrevistáronos. Estamos cos presentadores da gala desde Non Caramos Radio Castro. Crees que ten moita importancia a radio? Moita, tena toda. Para xente como a vos, tena toda. Se vos acercades algún día a un obradoiro, ídelo a entender perfectamente, porque a radio forma parte do día a día, é o día a día que soa, é a vida que soa. Entón, eso é importantísimo tamén para vos, dende unha boa posición, un bo xesto, até o que se poida chegar a contar. A radio ten ademais outras virtudes, que a radio sirve para tocar todo tipo de temas. Coa radio podedes falar de ciencia ficción, de actualidade, de informativos, de poesía, de vos, podedes falar do que queirades. A radio ten outra ventaxa, enseña a xente a falar, a expresarse, a comunicar. O sea, a radio ten todas as ventaxas do mundo. E para un colexio, como credes que favorece a radio e que supón para os nenos nun colexio ou nun instituto? Pois o que decía, a integración en equipo, a radio é un traballo en equipo, saber traballar en equipo, saber repartir temas, saber poñerse de acordo a hora de elegir os enfoques que se quedan aos temas, aprender a relacionarse con outras persoas, se facedes programas ou temas que son fora do centro, coñecer tamén outros ámbitos da realidade do entorno, sirve para moitas cousas. Practicar a oratoria, que é importante para poder participar en público ou en calquera intre da vosa vida, para poder expresarvos con claridade e con transparencia. Creedes que houbo moito nivel nesta gala? Iso tende lo que decir vos, nos puxemos todo da nosa parte. Si, hubo nivel dos podcasts que se presentaron, hubo moito nivel e moi bo, hubo temas singulares, interesantes. Houbo tamén, e hai que decirlo, podcast cun tema estupendo que se presentaron á final, que poderían haber chegado á final, pero que non chegaron por pequenos detalles, porque ás veces os pequenos detalles marcan a diferencia. Que pequenos detalles? Pois que o son non sexa bo, que haxa ruidos estranos dentro do audio, que cando se está locutando non se corrixan ás veces gazapos que se meten e que ao editar habría que quitalos. Cando o nivel é moi alto, chegan varios centros á final, hai que elegir por pequenos detalles, pero Luz foi parte do xurado. A ver, que sí, que houve moito nivel, pero sempre dicimos o mesmo. Se vos lo pasades ben, estades a gusto, eso tamén marca a calidade. Entón, como somos preguntadores, imos a preguntarvos a vos. Sentístevos a gusto o que estades a facer agora? Góstavos? Sí, ¿no? Sí. Pois iso é importantísimo no día a día e na vosa vida. Así que parabéns porque estades a facer o que vos gusta e, polo tanto, isto tamén sube o nivel. Pois moitas grazas. A vos. Estupendos consellos que nos deron e que seguiremos no próximo ano. Imos agora, antes de escoitar a entrevistas tanxugueiras, ouvir un pedaciño dunha das súas músicas.
Pois nós fixemos un podcast chamado Somos Pandereteiras que gañou o premio de Edición Xerais. Entón, queríamos preguntarvos que se estades contentas ca elección das letras galegas deste ano. Home, claro. Levamos, bueno, tanto nós como moitas persoas, pero levamos reivindicando que se lle dedique ás letras galegas, ás cantareiras, anónimas, esa letra e esa lírica popular que poesía pura e dura e, joder, como vamos estar contentos? Estamos contentísimas. Bueno, pois moitas grazas por responder a nosa pregunta. Nada, a vos. E antes de irnos, de despedirnos desta maravillosa gala, Roy entrevistou ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que nos comentará sobre as radios escolares. Alfonso Rueda, que importancia cree que ten a formación dos nenos e nenas como nós na radio galega? Isto é unha maravilla. Bueno, xa mismo vos experimentaste seguro ese reto de facer algo tan dinámico como é facer radio, que colle moitas cousas, estar ben informado, ter iniciativa, ter oratoria, traballar en equipo. Eu creo que un complemento para a vosa fundación magnífico. Eu noto que nos centros educativos onde hai radio respiras un ambiente especial. Por lo tanto, noraboa e seguida así. Eu creo que isto é moi ben. Considera vostede que dende a Xunta de Galicia se está fomentando esta formación? Bueno, eu quero pensar que sí. Dende logo, se pode facer algo máis, aí estades os que facedes radio para decírnoslo, pero dende logo, pola miña parte, insisto, creo que é un complemento perfecto, que o que vos dá a radio, todas esas cualidades que fomenta, é moi difícil que o consigades noutro sitio. Por lo tanto, se temos que apoiar máis, creo que valerá o esforzo a pena. Muchísimas gracias. Moi ben, gracias a vos. Gracias. E ata aquí o noso podcast. Antes de fechar, queremos dar os parabéns e as grazas á cadena SER Pontevedra, especialmente a Mamen, por pôr en valor un medio tan importante e por aproximalo á mocidade, ao futuro. Grazas e vémonos o próximo ano.